que estamos vendo que nesta pandemia perdemos dereitos sanitarios. ¿no? Ahora se nos está dicindo que vai haber un personal que cribe se si podemos ir ou non a un oso médico eh, ou médica de cabeceira. E isto supón un paso atrás na sanidade eh, moi grande. E non é o so que creemos é que hai que blindar por lei o dereito a poder ter eh, unha sanidade pública de primeira e, sobre todo, unha atención primaria no que non se rompa ese vínculo entre paciente, non eh, médico ou médica, porque é unha cuestión fundamental estamos traballando nunha iniciativa destas de características pero está nunha fase pues, agora mesmo moi embrionaria e en todo caso creemos que o importante é que lle quede moi claro ao Partido Popular que non vamos a permitir que se siga demolendo o sistema sanitario porque está o límite e isto non é unha casualidade isto responde a unha folla de ruta ideolóxica eh, do señor Feijó, que, por certo, xa o dixo él, non? naceron de os dentes privatizando a sanidade pública deste país, e eu, desde logo, agardo que ese tamén sexa eh, o seu final como sextorno. Uh -huh.